Boas a todos, benvidos a un novo programa de Rally Talks. Neste episodio seguimos o Máster de Galicia no circuito da Madalena, en Forcarei. Hoxe traemos vos un piloto que estou seguro de que todos o coñecedes. Como vistes no título e na miniatura, hoxe temos con nós a Iván Ares, piloto de Cambre, campeón galego e nacional. Pero antes de comezar a entrevista, o meu compañeiro Martiño dará vos unha lección de historia. Dentro vídeo. Iván Ares, a día de hoxe, é un vello coñecido dos rallies a nivel nacional, pero a súa traxectoria comezou fai moitos anos. Iván debutou no Oscar Cross no ano 2001, conseguindo 3 campeonatos galegos da modalidade e 2 subcampeonatos de España, pero onde realmente se fixo un nome foi en rallies. Aí o pudimos ver por primeira vez no Rally Cidade de Narón do ano 2006 a bordo dun Fiat Punto HGT. A partir de aí destacaría na extinta Volante Rack Galicia, a bordo dun Peugeot 206, co cal tamén disputaría ao ano seguinte o Campeonato de España. O seguinte salto foi un Mitsubishi Lancer Evolution 8, para empezar a pelexar de tú a tú cos mellores da comunidade. Mellores que, no ano 2011, conseguiría vencer por primeira vez proclamándose campeón galego, cambiando de montura a un Porsche 911 GT3 Cup, que sería unha seña de identidade para el a partir dese momento. Ares afinaríase ao Porsche, conseguindo en 2014 o seu segundo campeonato galego, para no 2015 dar o gran salto ao Campeonato de España. Nese mesmo ano tería unha dura batalla contra Miguel Fuster, ao cal non pudo vencer, así como 4 probas do Campeonato Galego, as cales ganou. No 2016 comeza ganando 2 probas do Galego, pero debido ás restriccións dos Porsche polas bridas de admisión, decide abandonar dito campeonato e centrarse no nacional. Empezaría a probar diferentes vehículos de categoría R5, para ao final, no 2017, e con Hyundai, alzarse co título, o único ata a fecha, pero polo que pelexará neste 2025 gracias ao apoio de Toyota con este Yaris Rally 2 e recientemente coronados grazas a Alejandro Cachón. Non sabemos que será capaz de facer Iván con esta montura, pero será mellor que Noelia lle pregunte. Agora sí, xa temos con nos a Iván Ares. Boas, Iván, que tal? Hola, buenos días. Vale, vamos a dar cas preguntas, vale? Unha das noticias máis destacadas deste 5 o novo Yaris Rally 2. Que expectativas tes para este ano nese cer, tendo en conta que estás no vixente equipo campeón? Bueno, pois a verdade que moita responsabilidade con moitísima ilusión, non? Ao final, moitos anos en Hyundai, os cales estou moi agradecido. Gracias a eles conseguín o meu primeiro título nacional, pero, bueno, tras o mal ano pasado, pois decidín dar un xiro completo tanto na miña vida personal como no deportivo. Xurdiu esta oportunidade e non podía decir que non, a ter o coche campeón de España e o mellor coche que hai actualmente no mercado Toyota. Vale, continuando con esta nova marca, sabendo que probaste infinidade de coches, preguntarte, que diferencias lle notas con respecto ao Hyundai que pilotaste o ano pasado? Home, as probas aínda non foron moi precisas, pero sí que, por exemplo, este fin de semana aquí no circuito de Forcarei vexo que o coche ten moitísima máis dirección. O Hyundai tiña un problema de que non se aguantaba moi ben a parte de diante. Este vexo un coche moi ágil, moi estable, non genera casi inercias nos cambios de peso, a frenada espectacular. Bueno, notase que foi o último coche R5 en fabricarse. Vale, sabemos que o teu principal objetivo é o SCR, pero poderemos te ver nalgúna prova do campeonato galego de forma ainda que sexa esporádica? Sí, en máis de un este ano, sí. Vale, volvamos aos coches. Sabemos que condiciches moitos modelos diferentes, pero con cal deles te gustaría volver a correr? Co Porsche. Vale, coñecemos a tua trayectoria, non é fácil chegar ata onde estás. Para toda esa xente que nos ve e que desexa ser como a ti, que consellos le darías a alguén que quere comezar a correr? Bueno, pois que teña moitos pés na terra, que sepa hasta onde pode chegar económicamente gastando na competición, non? Porque todos temos o mesmo problema. Vamos ás carreiras por encima das nosas posibilidades. Gústanos tanto que a veces hipotecamos a nosa propia vida por poder estar nas carreiras, non? Quizás eu tuve moita sorte de que sempre fixen eso, pero sempre me saliu ben. Pero moita outra xente quedou polo camiño, non? Eu tuve a gran fortuna de que me saliu ben, pero non sempre sale ben. Vale, agora está por última pregunta clave do programa.
o tema da saúde mental. O ano pasado, a mediados de tempada, tiveste un punto de inflexión de ter que parar ao saber que a tua saúde mental non estaba ben. Queremos saber a tua opinión acerca deste tema e sobre todo centrado no mundo do motor e dos rally. Pois mira, foi unha situación moi complicada para mí, non? De ver que unha persona que leva desde os 16 anos, que, bueno, levo 24 anos correndo, non? Sin parar un ano. Sempre con unha ilusión tremenda, hasta fai 2 anos que, o sea, non tiña ganas de ir a correr, non tiña ilusión, para min iba forzado a correr como si tuvera que, digamos, ir a traballar, non? E cando pasa algo así, non te das conta do problema que tes realmente, non? É moi difícil, eu tuve a gran sorte de ter a miña familia, os meus amigos, que sí que o apreciaban moito máis que eu desde fora, non? A partir de aí, púxeme máis de profesionais, si me vin en agosto do ano pasado, o ben que me vou encontrar en xaneiro, non mo creo. Creo que é moi importante ter xente que te queira a teu lado, que che digan as cousas como son, porque eu tuve unha suerte de que foron moi francos comigo, desde o momento que te pos a traballar en ti, porque moitas veces non nos preocupamos de nós, preocupámonos de todo o mundo ao redor, menos de nós mesmos. Ao final daste conta que por un mesmo tamén hai que mirar. Vale, pois moi boa reflexión, moitísimas gracias, Iván, desexamos toda a sorte do mundo este ano nas carreiras, vale? E vémonos por aí nas carreiriñas. Gracias a vos. Un placer. Vale.